Ten aroma, ten sabor e ten nome. Café Penela. Máis de 50 anos ao seu servizo. Distribuímos dende Chantada. Café Penela, un nome para un café. Non queremos rematar a semana sen deixarlles outro anaco do que deron de si as festas patronais de Taboada. Despois da gran festa da mocidade do Benres, a troula repartiuse durante toda a fin de semana con orquestras como el Combo Dominicano ou a actuación de King África. A Praza de Riazón e case para ir pechando as festas tivo lugar ao Festival Folclórico que desta volta contou coa actuación dos anfitrións os de Iquí, o cantador de historias Francisco Romualdo e os grupos polacos Mazurian Song e Dance Ensemble ELK, que enamoraron os asistentes cun concepto amplo das pezas folclóricas que mesturan música, danza e a manifestación teatralizada da cultura.